O mariscal Pardo de Cela e a súa esposa Isabel de Castro chegarán al Foz este venres e sábado para deleitarnos no castelo de Castro Douro con escenas do medievo como esta. Os veciños do municipio Mariñá volverán a recrear esta fin de semana un dos capítulos da súa historia para celebrar o seu mercado medieval que cumpre 20 anos de vida. Feito por un exército de veciños que ano tras ano pois, eh, se unen en torno á fortaleza eh antano do Mariscal de Pardo de Ceba ante o Castelo do Castro de Ouro para eh, transformar esa parroquia do Castro de Ouro no que podía ser unha escena medieval, non? Parte dos escudeiros do Mariscal presentaron á deputación os principais actos que se desenvolverán estes días e cos que se agardan recibir como nos anteriores a 4000 persoas é un volumen moi importante porque dobla prácticamente a poboación do, do Concello, e sen dúbida esta tamén é unha das finalidades. Non só se trata de promover un evento cultural e dinamizador eh, da cultura e das tradicións, sino tamén de impulsar a economía. Non é que retrocedemos no tempo, é que recreamos o tempo da vida do mariscal. Ali non solamente representamos o que era o mariscal, tamén representamos os labregos que tiñan moito que ver co, naquela época que eran os que mantiñan os os señores feudales. Castro Douro levaranos ao 1485, ano no que foi apresado mariscal nas inmediacións do Castro e recreou o mercado de época con produtos de alimentación e artesanía en homenaxe aos gremios que convivían naquela época na comarca da Mariña. Haberá 45 postos e desenvolveránse nos dous días de festa 20 actividades. Vos invito a que visitades o Concello de Alfoz, que non saliré defraudados, porque o entorno é maravilloso e o que se representa ali tamén o fan moi ben e é digno de ver. O pregón será o sábado ás 12 da mañá e correrá a cargo do xornalista con raíces alfoncenses Miki Otero. Os tiques para a CEA Medieval poderán adquirirse na Torre Fortaleza. O prezo de 12 euros inclúe CEA, queimada e a cunca conmemorativa da cita.